Moi boa xente, que tal, como estamos? Hoxe imos destapar unha cousa, porque hai futbolistas que ti, Eros López, ti, Abraham, R. Santamaría, xa dabades por retirados, pero non. No, bueno, algún retirado, desaparecido, falecido incluso. Aquí ninguén diu por retirado ata que definitivamente colga as botas. Sí que é certo que están máis agochados, escaparon do radar quizáis. Correcto, sí. Porque as cámaras. Imos buscar futbolistas que seguen activos en fútbol regional. E hainos moi bons. Sí, que futbolistas, efectivamente. Sí. Así que quedade porque ides flipar co nivel que siga habendo nas regionais da nosa querida Galicia. A dinámica vai ser sinxeliña. Imos ir dando un por un os nosos nomes. Temos 5 cada un. 5 xogadores. E repasaremos un pouco o que foi a súa trayectoria cando estaba no seu prime e demais. E estudaremos tamén os datos que teñen na actualidade co seu clube en cuestión. Tamén hai que decir que vai haber moitos tipos de perfil. A verdade é que a maioría van ser a mellor quizáis un futbolista máis veterano e tal, pero hai excepcións, non? Claro, non foi o único No, sí, hai excepcións tamén dentro dese perfil de veterano e incluso tamén dos novos. Veremos tamén xogadores que ao mellor xogaron moi poucos partidos ou incluso hai algún caso que creo que non temos ningún recollido de xogadores que xogaron a primeira metade de tempada. Por exemplo, Javi Pita ou Manu Cedrón. Sí, señor. Pois imos empezar co primeiro nome e que empeceros, non? Empeceros, veña. Gusta empezar sempre. A mí sempre. Gústame empezar e hoxe veño moi potente. Porque teño un caso que eu creo que é único. Non sei se único no fútbol no fútbol galego, pero sí que este caso tan novo paréceme que sí que é algo especial. Falamos dun dos xogadores máis talentosos da Mariña lucense e que xusto o ano pasado comezou a tempada xogando no Racing Villalbés. Antes estivo en terceira preferente con Viveiro, Ribadeo e Foz nos seus primeiros anos, o que é o equipo da súa vida. Xogadorazo, É un xogadorazo que na 23-24 axudou a permanencia do Ribadeo, 14 goles en 31 partidos. Eso foi antes de onte, o sea, increíble. Pero bonde Asier Burundarena, apelido curioso onde os haya. Efectivamente. Sí. Para un mariñán. Sí. Pero todo un mago. Por cuestións laborais tivo que deixar o ano pasado o clube chairego. Volveu ao Ribadeo para axudarlles outra vez a intentar salvar a categoría, pero que salvou é o Foz, porque agora mesmo con 27 anos é presidente xogador, que eu isto nunca o vin na miña vida. É tremendo. Moi pouquiñas veces. Ao mellor si en categorías, ao mellor en terceira regional. Non moi lonxe dali tamén hai outro presidente xogador. Bueno, sí, Jairo, é verdad. Parece mentira Eros que ti non o saibas. Perdón, Jairo, no, sí que o sei. Estou farto de saberlo. Discúlpate con él agora mesmo. Jairo, quérote moito. Bueno. Pero iso, o caso de Asier moi curioso, 27 anos, este ano sí que leva 16 partidos xogados solo por ese tema laboral, pero 4 goliños. A que se dedica Asier? Non me acordo. Ahora, vai sí ao mar, creo que capitán. Creo que era algo do mar. Non estou seguro. Capitán no mar e no campo. Sí, porque está nas oficinas. Claro, que está claro que as participacións que tivo este ano co Foz, que malia ser poucas, foron brillantes e moitas veces sendo quizá o seu referente ofensivo, o seu xogador máis destacado incluso. Sí, tamén che digo, como tratarán os compañeiros? De compañeiro ou de presi? Non te pases de listo que igual claro, te largo. Sí, correcto. Cuidado, coach, mira sí. Pois creo que foron 12 titularidades solo, cuidado. É interesante o caso de Asier, ademais é o que dice, é un gran futbolista, unha zurda máxica neses metros finais, moitísimo talento. A min sempre foi un futbolista que me encantou no Viveiro, sobre todo, gustoume moito os seus anos en no Ribadeo, sobre todo. Mira que curiosidades da vida que agora
é presidente, tivo que ser presidente, acórdome que o entrevistara e dixera que quería ser parte da directiva, pero nunca se plantexou ser presidente, que lle tocou porque non había. Eso, 27 anos que podría estar competindo perfectamente en terceira ref. Mínimo en terceira. Moi bon home. Mínimo en preferente. Moi bon home. Vou dar o meu, parece. Perfecto. Sí. Pois eu vou dicir o primeiro que xoga no equipo do meu pobo, no CIR de Meride, que non é outro que Álvaro Varela, que estivo aquí. Álvaro sí que é un perfil veterano, bastante veterano, 46 anos, ten o noso home de touro. Sí, pero que lle dera ter a experiencia a moitos xogadores que ten Álvaro Varela. Sí, este ano está sendo o seu primeiro ano en primeira futgal co Cire, leva 7 goles, leva máis de 2.500 minutos, o que fala da súa importancia no esquema de Luigi, e, bueno, é super importante para o equipo. É do ben conservado que está, Claro. Sí. E recordade que é un futbolista que no seu día xogou en segunda división, Sporting, Compos, unha lenda do fútbol galego que ata o ano pasado estaba no Dubra. Eu dou o nome de Álvaro, que sí que é un perfil veterano. Sí, un perfil bello rockero, rock and roll, Sí. never dies. Pois eu, por oposición, ese primeiro nome que teño, por oposición digo, en idade sobre todo, comparando a Álvaro con Litos. Ollo Litos, Ollo Litos, dicía moita xente por aquel 2021-22, Sí. porque o ídolo de masas da Bomboneira, dese campo de Eiroas, agora mesmo no Raio 21, onde, bueno, pois está a protagonizar día e día tamén auténticas exhibicións co seu equipo, co equipo no que empezou, porque non hai que esquecer que o Raio 21, antes de pasar, bueno, pois ese cambio de nome, era a Cultural Deportiva Club Santa Teresita, un equipo da zona do barrio do 21, ali en Ourense, capital. E o Bo de Litos iniciouse ali nesa canteira, como digo, pasou tamén pola canteira do Ourense Club de Fútbol, regresou a ese Santa Teresita e parece que cambiou todo un pouquiño cando recibiu a chamada daquela Unión Deportiva Ourense para poder disputar a Liga Nacional con eles. Ali foi bastante determinante na campaña dos rojillos. Non lograron salvarse aquel ano en Nacional, descenderon, pero valeulle a Litos para debutar tamén co equipo de terceira federación. Deu o salto a categoría senior e fixo, bueno, pues dunha maneira bastante espectacular e sobre todo lembrada na cidade, sí. Porque seu foi un gol decisívísimo que inda daba alas a aquela Unión Deportiva Ourense de cara a salvar a categoría contra o Paio Saco. Fora aquel último gol, un 4-3 ajustadísimo no Couto que bueno, que puxo a Litos un pouquiño no mapa. A partir de entón, aquela temporada seguinte, a 21-22, con Jorge de Dios no banco e en preferente, consolidas así como un xogador de rotación. Sí, que se esperaba ao mellor ata máis, porque eu recordo que abría portadas, Litos, era como a gran esperanza do Ourense. Sí. Abría e había sobre todo moitas levaba un bo ritmo de progresión. Ao final, primeira campaña como senior, que xa estese xogando en preferente, aínda que sexa xogador de rotación, casi os mesmos partidos de titular que de suplente, fala moi ben del. De feito, interesouse a Unión Deportiva Barbadas por el, para xogar primeiro en preferente ese primeiro ano e logo en terceira aí non puido consolidarse, non gozou de minutos, entendo que tamén houbo lesións e contratempos polo medio e apareceu así de súpeto a chamada, porque onde se está mellor sempre na casa. Correcto. Sí. Onde se está mellor sempre na casa, rodeado dos teus. Volve a Bomboneira o ano pasado aí a ese Raio 21, non logran o ascenso de segunda futgal a primeira, pero tivo que marcar moitos goles xa o ano pasado. Sí, a ver, chegou xa nesa segunda volta, meteu, certo, é un bocarro deles, pero é que o desta campaña foi desde o comezo tanto el como equipo arrasar completamente na categoría, veñen de proclamarse campións oficialmente do grupo, o ascenso xa o cantaran un par de semanas antes, e ese Raio 21 que con Carlitos e con moitos outros futbolistas desa zona do 21 vamos a ter en primeira futbol por ano dando moita caña. Sí, señor. Vai molar. Litos, un futbolista, como diste, doutra categoría, un golpeo impresionante, visión de xogo, último pase, xogador moi de rúa. Samba. Regatea nunha baldosa. Regatea nunha baldosa e se ainda minimizas un pouco máis o espazo, dá sacado un chispazo. Sí, ten un primeiro paso moi explosivo e que lle axuda moito para desfacerse dos rivais. Regatea nun ladrillo. Correcto. Eros, un espazo un pouco máis pequeno. Que é o teu segundo futbolista? Pois mira, eu voume adiantar para rematar
pola miña parte a provincia de Lugo. Además vou non facer cunha persoa a que lle quero ben, Sí. porque Se chegas a creer mal, tío. Iso mal, Pero tú a quen lle queres mal, Eros López? A ninguén. A ningunha persoa, pero neste caso estamos falando dun canteirán do Lugo con carreira en preferente terceira. Estadías en Castro, Paiosaco, Somozas e sobre todo na Sarriana, onde conseguiu o ascenso a preferente, estivo no primeiro ano de terceira. O ano pasado non puido xogar o fútbol, sí que estivo adestrando na base do equipo no que xoga actualmente. Estamos a falar de Ruchi, centralazo como a copa dun pino, e que está loitando por ascender á primeira Fútbol co Becerreá. Agora mesmo a loita está entre Lemos B e Becerreá. O Benres, Becerreá Lemos B. Quen gane prácticamente vai ser equipo da primeira Fútbol. Pois probablemente este vídeo saia o venres. Pois Queredes facer unha porra? Eu non teño ni idea. Mira, Agora pillasme hasta onde é, porque a verdade creo que vai ser bastante decisivo onde se xogue. sí, pero mira, o Lemos B está sorprendendo moito. Leva unha segunda volta Impresionante. Si que o Becerreá tivo máis pinchazos, pero parecía que o rival do Becerreá podía ser o Santa Comba. O Santa Comba sí que baixou un pouco. O sea, da igual o que perda ou que gane, porque bueno, que gane vai ascender directo, e o que perda ten o playoff xa asegurado matemáticamente. Sempre me fixo gracia o nome de lugar, Becerreá. É un sitio, o campo de Becerreá é moi mítico, porque hai un torneo a principio, a final de verán, a principio de tempada, o torneo de Becerreá que se xoga no municipal, que está ao lado do cementerio. Ajá. É moi chulo o campo. Como é o xentilicio de Becerreá? Os becerros. No. Os xatos. Pues, Becerrense. Píllame. Sí, pode ser Sí. becerrense. Ti traballas no Progreso, eres deberías sabelo. Sí, Digo, pero non... Debería saber situar todos os concellos de Lugo no mapa. Situalos costame máis, nomealos, sí. Moi ben. Pois Becerreá, total, teño ao lado, tirar pola avenida de Becerreá, tirar aí pa diante, carretera general, moita curva, eso sí, moita curva, pero é unha carretera moi bonita. moi ben. Pois aí queda o nome de Ruchi, que esperemos que consiga o ascenso, non? Sí, eu creo que sí, además, ben o merece, porque como persona e como xogador é un crack. Perfecto, pois eu vou dar o meu segundo nome e vou dicir a Pep Caballé, un futbolista que, non é galego, é mallorquín, pero chegou, creo que no ano 2020 ou por aí a zona de Ferrolterra. Namorouse. E chegou con 30 anos, comprou. Un histórico do Cornellá, estivo moitos anos no Cornellá, en segunda no B, equipo de terceira. Messi. Correcto, no novo equipo de Messi. E despois estivo 3 anos en Ferrol, un en Compostela, baixou aos Somozas, é dicir, estivo na terceira cos Somozas o ano pasado, e agora firmou polo Cedeira. Foi baixando unha categoría case a cada ano. Sí, agora baixou dous de baixou súpeto. dous de golpe agora, pero a verdade as contas saen un pouco por aí. Chama a atención, non? Que un futbolista como Pep Caballé que este xogando no Cedeira, que é 11º no grupo 1 da primeira Fútbol. Ollo que xoga cos fillos de Juanito Amigo. Leva 3 partidos e non é un gol. Non pasou dos 72 minutos en ningún dos 3. Entendo aí tamén que hai que dosificar tamén. Ou que tamén está exercendo un rol, bueno, pues que xa estaría acordado coa directiva do Cedeira de, bueno, vou botarvos un cable, pero non estaríamos ou non hai lesións, non sei, a verdade. Claro, é que non... Desde o completo descoñecemento. Sí, pero bueno, Pep Caballé no Cedeira, para min é unha cousa totalmente aleatoria. Eu creo que foi a fichaxe máis aleatoria deste mercado invernal. Sí, bueno, sí, é que nin foi mercado invernal. Houve algunha outra, chámame tamén a atención que estive a punto de metelo no vídeo a Rafa Mella o Santirso, que me chamou a atención, pero bueno. O que si houve foi un cambio de rúa prácticamente, porque non abandonou a Estrada, pero é que o bo de Juanín, que levaba 8 temporadas no estradense exercendo como un dos seus capitáns, referente na ofensiva, e de súpeto non, afondaremos en que o levou a cambiar de bando, pero decidiu enrolarse nas filas do Sporting Estrada, equipo da primeira Fútbol, dese grupo 5, ese grupo que está conformado polos equipos da zona do Deza, Sar, Pontevedra, e onde está a ser, se non é o Pichichi, o máximo goleador do grupo, anda por aí. Próximo está tamén Chuso da Unión, pero desde logo Juanín leva 27 goles.
Que barbaridade, Juanín. E non, Barbaridade. hai que decir que non empezou tan ben a tempada, Non, E debeu marcar, sobre todo, agora nesta última Sí, fase e goles moi decisivos, sobre todo de cara a que o Sporting, que é un equipo que está a loitar por asegurar a permanencia, xa ten no peto agora sí, pero clave para poder lograr esta meta e sin dúbida un dos xogadores máis destacados do grupo. Que dicir, que levaba 8 temporadas consecutivas xogando no Estradense, terceira, sendo titular en É que moitas ten unha delas. calidade moi importante, innegable, Juanín. é espectacular. en primeira autonómica. As cousas foron, Juanín. as cousas foron que de feito dixo nunha entrevista que a necesidade de conciliar o traballo máis os entrenamentos e un neno pequeno, pois levou uno a tomar esta decisión absolutamente comprensible. Pasa moito. Sí. Neste tipo de categorías, ao mellor... É o normal, porque ao final aquí a xente non, Sí. non vive do fútbol tes que vivir prácticamente o como un fútbol profesional. É a cousa menos importante a cousa máis importante das que non son importantes. Que pasa? Que moitas veces estás nun equipo de terceira ref e claro, pasas moitas horas adestrando, en partido, viaxes longos. Me imagino que sería case non ver ao neno entre traballo e iso. Se o Pasa neno, moito. se o neno vai ao colexio, ti traballas, adestras ás 8 da tarde. Esos equipos que adestran de tarde. Sí, señor. Pois se adestras a mañá ainda bueno, pero Xa. é moi difícil. Pois Juanín, auténtico xogadorazo. O terceiro, Eros. O terceiro meu imos para a punta de ataque. A ver. Imos falar dun xogador Ostra. Que ten 37 anos E sigue xogando, actualmente, E sigue xogando. Gustoume este, Eros. Que percorreu moitos Eu creo kilómetros. que me sorprende. Sorprendeuche? Non, xa quero o que me sorprenda. coñecías. Non Pues os mira, mirei, eu non mirei o de ninguén, Mira, quero que me sorprenda. Mirade, xogou en Negreira, en Santa Comba, en Arousa, en Cerceda, en Dumbría, en Fisterra, en Lalín É no Madrid. e sobre todo creo. en Órdenes. No Órdenes. Porque en Ordes meteu 23 goles en 2 tempadas. Foi sobre todo en preferente, pero tamén na terceira. Tivo breves estadías, eso sí, en Mazaricos e Xallas na primeira futgal. Pero agora, o señor Capelo, Esteban Capelo, pode ser. sí, Esteban Capelo, está no Urdilde do grupo 1 da Urdilde. segunda santiaguesa, 6 partidos xogados, un gol e 355 minutos. Non sei as causas, pode ser que chegar agora, ou que xogar ao principio, lesións, Sorpréndeme o traballo. currículo extenso de equipos da costa que ten. Sí, no, é pero unha animalada. Capelo, porque Mazaricos, Dumbría, Santa Comba, Fisterra. É un clásico, falaban moi ben de Capelo. Capelo, moitísima calidade. Se non me equivoco, creo que, non sei se me estou tirando triple, zurdo, de moita calidade. Non o sei. Pero bueno, é que Un clásico. é moita calidade contrastada. Porque Moito. foron moitos goles ao longo da súa carreira, e sobre todo en Ordes, onde meteu 23 goles en 2 tempadas, un promedio de 11,5 goles. Sí. Pois, bueno, Unha división rápida, sorprendeume porque non tiña controlado a onde se sigue xogando Onde estaría, Capelo. claro. En segunda futgal, Olliño. Segunda futgal no Urdilde. Sí, señor. Pois eu vou vos dar o meu terceiro nombre que é Xusto Pardeiro. O Kaiser de Foz. Ui. Sí, este mola tamén porque está xogando no mesmo grupo que Pep Caballé, no grupo 1 de primeira futgal, na Sociedade Deportiva Torre. Van décimos, un posto por enriba do Cedeira neste caso. E nada, xusto un central histórico da terceira división, Sí. Betanzos, Narón, Viveiro, máis de 100 partidos co Racing Vilalbés, casi 100 co Silva, Betanzos despois. Hai algo curioso, xogou hai creo que 2 tempadas no Betanzos en preferente, ese Betanzos que ascende, e marca 11 goles en 22 partidos. Xusto Pardeiro, un defensor, un central. É un tío que Pero un tío de planta e que remata de cabeza ben. En xogadas de estrategia sempre é un puntal ter ese tipo de xogadores que Sí. poidan subir o clásico Godín Miranda do que tanto viviu o Atlético de Madrid. Pois o Vilalbés facía o mesmo cando estaba en Claro. Xusto, estivo Antonio, que tamén foron parella no Antonio López, no Silva, estivo, bueno, un clásico da terceira E agora no Torre. 38 anos no Torre e curso pasado xogou 1000 minutos. Non estivo tampouco tal, pero este ano leva máis de 2200 minutos, está con regularidade, 4 goliños, e entendo que tampouco está máis arriba porque, bueno,
estará vivindo en Coruña tranquilamente, ten fillos, non sei ahora mesmo cantos, pois hai que ter unha filla ou un fillo aí pequeniño. Conforma unha unidade familiar e así non... Correcto. Non te metes en fregados. Pois aí está, Xusto Paradeiro, que é un auténtico clásico. Pois pa clásico tamén, este central que me vou sacar do peto. Bueno, do peto non, porque a verdade é bastante bo bicho. É bicho. É un bichote. É un bichote. Está colgado. Non sei se tanto como é xusto, a verdade, habría que comparalos, medilos os dous. Digo cho con agora Pedro mesmo. de Carpinteiro. Ser bichote. Pero é que a min os dous Gran pareceme campeón. dous bichos. A ver, quen é? O bo de Portas. Opa. Ostras, Portas, ex Bouzas, ex Xuvenil de Ponteareas, Sí. ex Matamá, currículo no fútbol vigués. Cantos anos ten Portas? 42? Portas ten 43 anos. E ollo, porque supera os 2000 minutos nesta campaña, xogando todo de titular, Que bestia. prácticamente no Que Chaín. animalada. No Chaín. No Chaín. Chaín que igual non ubicades vos, que sodes así máis zona norte. Chaín é unha parroquia de Gondomar. Ajá. Que, bueno, pois ten o equipo colocado en metade de táboa dese grupo 6, dese grupo máis da zona de Vigo e arredores. E o bo de Portas hai que destacar unha cousa. Sí. Lembrades vos daquel rápido de Bouzas, Sí, sí, de sí. Pachi Salinas ascendendo Sí. e tal? Bueno, pois Portas era titular neste equipo Home. xa. Buah. Con 30 e pico anos. Claro. Claro. Sí. Pero que non foi o último paso de Portas, porque de aí, en vez de quedarse no equipo en segunda división B, chámano desde o Xuvenil de Ponteareas para un proxecto, para aquel Xuvenil que foi aupándose de categorías ano tras ano, E comezan ascenden en primeira con eles. Futgal, logo ascenden a preferente, consolídanse aí un par de temporadas metendo moitos goles tamén, acadan a terceira, sobre todo, e bueno, un pouco tamén o que comentábamos Non do ascenden caso- a terceira? Sí, ascenderon, pero digo que comentábamos precisamente hai unha campaña na preferente co Xuvenil onde se vai ata os 9 goles, esa faceta de goleador de decir, non defende únicamente, senón que fai unha cousa parecida a Xusto Pardeiro, sacaría proveito desas xogadas de estrategia. Tamén ten un golpeo increíble, este ano meteu un gol desde o medio campo co Chaín, un auténtico golazo. Ten que ir sobrado, cabrón. E claro, vai moi sobrado, leva eso, 5 tantos nesta campaña e máis de 2500 minutos aos seus 43 Que guapo. anos. Te ibas por aí Unha polos animalada. campos de segunda Eso- Futgal, atopaste con Portas e dices, hostia, este tío que foi o capitán do Rápido, Claro. que é unha institución no fútbol vigués, sobre todo. Sí. Fuá, tremendo. Eso chamase estar ben conservado. Sí, Cosa porque cando que- se pecha unha porta, a ver, é unha ventá. Efectivamente, fixadevos que o meu seguinte Unha caso, fiestra. tiña a porta aberta da terceira hasta, bueno, de feito xogou o ano pasado. Ollo. A terceira. Danos unha pista. Ah, xa sei, quen é porque o vin. creo. Poñede as luvas. Sí, Porque porteiro. imos a falar de Christopher Pallás. Ou Pallas. Ou Pallas, dependendo pa... Pallas. No, é Pallas. Christopher Pallas Pallas. ou Pallas? É que veume Pallas. na preferente acentuado. Aí sí. Sí. Eu creo que Christopher Pallas. Eu creo que é Pallas. Porque Christopher para os amigos directamente. Sí, selecto. Christopher Selecto. É que ese é o tema. Selecto. Christopher Selecto. Pois, claro, un porteiro absolutamente mítico do Cerceda e sobre todo do Bergantiños, onde pasou Sí, no 7 tempadas. Da súa terra. Efectivamente. Xogou tamén en Estudiantil, Arzúa, Noia e o último curso xogou no Silva. Que pasa? Que agora está na terceira Futgal Coruñesa, Pechando grupo o círculo, 2. non? Efectivamente, porque está con 39 anos no Atlético Cercedense. E ollo porque é que está facendo moi boas cifras. Leva 20 partidos xogados, 23 goles encaixados. Pois mira, en terceira ten mérito, Moito mérito. Sí. Que tal vai o Cercedense? Para Pois ascender, creo que non? está Querían terceiro. ascender. Porque, hai que dicilo, non? Christopher retírase ao terminar a tempada. Sí. O sea que pillámoslo xustiño para o vídeo. Xusto, por... Inde xogador en activo a día de hoxe. Pillámoslo Ahí xusto está. como a xusto. Claro. Pillástelo. Sí. Xusto Pardeiro, xusto. Sí, pero bueno, ao final, claro, é chocante, tamén é unha forma de retirarse moi bonita, ¿no? Volver a onde te criaches como xogador. En Cerceda, aí sí. Sí, señor. A verdad que... Bueno, Bueno, os primeiros pasiños, sobre todo. Sí. Porque quizá foi ali logo. Certo é que a moita xente do fútbol coñece sobre todo polo seu periplo no Bergantiños,
pero é que, claro, onde se curtiu, por dicirlo de algún modo, Cerceda. foi naquel Cerceda mítico de, Sí. de Juan Cabrejo e de algún máis que había por ali. Sí, buah. A verdade, é histórico. Christopher é un porteiro sensacional. Sí. Sempre que o vin, a verdade, xa veterán, sí, o sea, no Silva non xogou tanto, eu creo que foi máis Arzúa, testimonial. Sí. no Tivo algún Noia, partido sí. xogado, que pasa que tamén Sí. no Silva levan uns anos con vos porteiros. Sí, señor. Bugui por aí, con... E o primeiro ano que nace nun Vale Fural, ele estaba no estudiantil, e aí destacaba que te cagas, tirábanlle bastante. Pero bueno. Por lo que sea, tiraban Bueno. bastante estudiantil. Temos outro clásico, porque eu teño o nome de Rubén García. Un clásico, o Barco de Valdeorras, un histórico. O Modric Ourensán, Sí, Valdeorres. ten un aire, o que pasa que é zurdo, pero Sí. pero bueno, Eu digo a cintiña. sí, Bueno, sí, os sí, sí. mesmos anos está xogando. Así que... Pois esta institución do fútbol da zona de Valdeorras, Sí. incluso do Ourense, podese decir, está loitando por ascender co Córgomo de Vilamartín. É o seu primeiro ano co Córgomo. lonxe do Barco, antes estivo unha década. Non está tan lonxe. Unha década enteira xogando co Barco. Creo que non sei se chegou a xogar en preferente. Sí, xogou en preferente. Sí. Pero tamén moitos anos en terceira, sendo timón do equipo, unha zurda bestial. E que, por certo, chega ao Barco con 34 anos. O sea, cando chega foi na tempada 15-16 con 34 anos. Ahora ten 40 e Claro, que levaba xa periplo e foi onde se asentou, Sí. pero que maneira de asentarse, Sí, porque foi o temón e a ancla durante moito tempo dese equipo, e da igual os adestradores que pasaban ali, sí que é certo que foi Javi Rey quen lle entregou as chaves daquel equipo prácticamente, pero que logo foron Sí, pasando os anos e si tiñas que lembrarte de algún xogador do Barco era de Rubén García. Totalmente, capitán eterno ali para a xente do Barco. E antes Noviño sempre estivo en segunda B, así que unha elegancia tremenda. E este ano máis de 2000 minutos nese grupo Ourensán, onde van segundos por detrás do Berín. Creo que vai ascender o Berín directo, que esta semana pode ser. Teno de cara. E, ollo, leva 2 goliños o bo de Rubén. Tamén está ali Josu, outro clásico do fútbol ourensán, que pasou polo Club Deportivo Ourense, Ourense Club de Fútbol de Ourense, mítico Josu. E ollo tamén, quería destacar, por decir simplemente, os números de Dani Real, que leva 26 goles. Non é Moi tan ben. veterano, Dani Real. No, é da miña idade, creo. Claro, que non encaixe No, nese no. perfil tanto, pero a verdade sí. Sorprendeume os seus números, 26 tantos. Sí. É unha animalada, Está ben, está ben. É unha animalada. Seguinte nome, Abra. Imos entón, pois non moi lonxe, bueno, precisamente nese grupo 4 da primeira Futgal Ourense, O teu grupo. sí, bueno, o meu grupo. Xoguei Sí. en su día nese Sí? grupo. Sí, Con quen? co Ribadavia Atlético. Ollo. É moi orgulloso. Ollo, Ribadavia Atlético. Sí, e logramos manternos. Grandes cousas. Grazas en parte a certo dianteiro que está hoxe en día no Barbadás, nas filas do equipo azulón. Bo xogador, Iker. Bo xogador Iker Gómez, fíxonos a temporada. Básicamente. Fíxonos a temporada. Logo o resto apoyábamos e defendíamos con un sedentes, pero Sí, señor. a verdade, sen os seus goles hubiéramos sido moi difícil. Salvarnos aquel ano, sí, sen lugar a dúbida. E bueno, nese grupo de primeira Futgal, no Muiños, equipo que ascendeu hai 2 tempadas, non é un habitual nesa categoría do fútbol ourensán, Sí. pero é un equipo con moita tradición no fútbol da Baixa Limia. A ese equipo chegou Alex Fernández. E si, estamos falando de Alex Fernández, capitán institución no Arenteiro, capitán tamén cando foi o seu paso reciente pola Udo, anos no Club Deportivo Ourense, en segunda B, cando tivo os seus periplos máis viaxando por fora de Galicia, Pontevedra. canteira do Celta, anos en Pontevedra tamén, botou 4 anos ali en Pasarón. Buah. E, bueno, a verdade non creo que faga falta moita máis presentación para Alex Fernández. Agora mesmo está alternando entre a posición de medio centro e central, segundo me comentaron, está cun rol así máis defensivo, pero bueno, pasar por aquí sobre todo para lembrar eso, unha figura que fai 3 anos estaba a ser decisiva para que o Arenteiro, para que o Polvo Mecánico lograra o ascenso á Primeira Federación, e que 3 anos despois pois sigue dando cátedra na primeira Futgal, bastantes categorías máis por baixo. É un mestre, Este é un director de orquesta como a Copa é un dun Pez. mestre, Un xogadorazo. Sí, e está, bueno, o Muiños é certo que non lle está a ir demasiado ben esta campaña, sobre todo en comparación coa anterior, pero bueno, a verdade, consolidados na zona media dese grupo, non van ter problema para garantir a permanencia.
e veremos que fai o bo de Alex para o ano que ven, pero dende logo que sobrado para estar en primeira futgal. Buah. Sí, Sobradísimo, andando. Sobradísimo. Sí, señor. Seguinte nome, Eros. Pois da primeira futgal ourensá imos a ir á primeira futgal lucense. Antes mentín que dixen de que iba a pechar o apartado lucense porque vou ir verdade. a Ribadeo. Vou ir a un internacional case inferiores de España, a un amigo do NVF Podcast, sí, porque estivo aquí un crack, a tempada pasada. É un crack. Buah, é un fenómeno. Un home que ten unha empresa de embutidos que están buenísimos. É verdade, trouxe chourizos. Ya estaban espectaculares. Sí. Os mellores que provei eu dende que teño uso de razón. Canteira Depor, Canteira Lugo, xogou no Villalbés, logo tivo periplos en segunda autonómica, na segunda futgal co Sporting Pontenova, xogou en preferente co Santa Vallesa, co Ribadeo, subiu co Polvorín. Sabemos quen é. Sabemos todos quen é. Non necesita máis presentación. Pablo Castrín, o bon dos Castrín. Sí. É broma. Pode ser. Pode ser, bueno, depende O para tema quen. cos dous son vos. Claro, é que un está xogando ahora mesmo en primeira división. Claro. É o grande de Andrés Castrín, grandísimo amigo. A ver cando se pasa. A ver cando se pasa, Debería pronto. A ver se pasa cunha permanencia. Ou a mellor temos Esperemos. que pasarnos nós. Bueno, Hai que ir a Sevilla, Eros. Ali na Torre do Douro. Ouro. Poderemos ir a hora de feria de abril, como todos os influencers. Co Guadalquivir de fondo. Pero Se vexo a Eros de traxe ali na feira de abril. Como están os máquinas primero de todo. Pablo Castrín. Pablo Castrín leva 15 goles, porque xogaba de lateral. No, ahora xoga de extremo. Un bo central. Central, é verdad. Central, lateral, e agora está de extremo. Vai sobrado. Cousas da vida. E co 10 as costas. Sí. 15 goles e o Ribadeo cos resultados viñaronlle moi ben esta semana. Esa derrota por Do Monterroso. 5-1 do Monterroso ante o Monterroso. Chantada Atlético, máis o empate da residencia ante a ese de Chantada, campeoa de grupo. Pois que agora están 3 equipos en 2 puntos loitando por 2 postos de playoff. E con un Ribadeo Residencia na última xornada. Sí. Oye, vamos a ver como termina ese grupo lucense, Sí. porque se está poñendo. E de Pablo Castrín, pouco que decir. Xogadorazo, Pouco que decir. calidade, Xogadorazo. potencia, vai moi sobrado en primeira futbol. Historiaza, estivo aquí, Sí. do podcast Sí, de sí. Álvaro Varela e do podcast de Pablo Castrín. Bu Castrín é top. Están saindo moitos nomes que pasaban por aquí, claro. Temos que deixar por aí. Sí, deixaremos. Un enlace por aí. Pode ser que o deixemos. Pasamos a outro futbolista que non é outro que Gonzalo García, un veteranazo, xoga no Sada, 40 tacos. E as 5 últimas tempadas está, ligado ás filas do Sada Club de Fútbol, onde sempre, a pesar da súa idade, é o futbolista con máis minutos. O sea, sempre supera os 2.500 minutos. É un tipo que no medio do campo, un metrónomo. O sea, non sei se viche de xogar, este tío estivo no Compostela en segunda B, no Montañeros en segunda B, Pontevedra segunda B, Arandina, Racing de Ferrol, Paso Fugaz polo Boiro. Trotou moito campo. E de verdade, eu vino o ano pasado xogar a fase de ascenso contra o Cire e quedei alucinando. Dixen, quen é este tío? É o bon. Este tío é o bon, sabes? Vías os 22 no campo e dicías, este tío... Este é o que destaca, o que ten algo diferente. E simplemente estando nun espacio pequeno de campo, dende aí, pum, golpeo de balón, tal, non sei que, dirixindo, non se poñía nervioso. Víase que era un futbolista con tablas, que non é pa segunda futsal. Entón, Gonzalo García, un clásico, creo que había que destacalo sin lugar a dúbidas. Claro, outro que é clásico, a pesar de que aínda é un xogador relativamente novo, porque Sí, non ten nin 35 anos hacia arriba ou os 40, que o mellor de algún xogador que xa mencionamos, pero tamén quería destacar aquí parece que me aclaro a Gorxa, como dicindo, vou dicir un nome moi tocho. Este é un crack. Este é un crack. Para min o mellor futbolista do grupo. Sí, Para min tamén. probablemente... Ya hai nos moi bons. Hai nos moi bons. O cal dalle aínda máis mérito. E da primeira en xeral, Oye, top 5 seguro. sí, claro que sí. Sí. Quen é? Brais Pedreira.
Do Arzúa. Brais Pedreira, que está a liderar o Arzúa, que agora mesmo ainda mantén ese liderado a pesar dese tropezo contra o Camariñas do noso amigo Juan Cabrejo, pero que está, bueno, a realizar unha magnífica campaña no queixo mecánico, leva máis de 20 goles, referencia ofensiva e estandarte, e a verdade é que quedase ya hasta cativa a categoría, porque según repasa o seu historial, desde aqueles anos con preferente precisamente con Fran Justo no Ourense Club de Fútbol, logo paso por Arousa, Vilalbés. Estábamos habituados a ver a Brais Pedreira noutras categorías que non son esta na que está a xogar agora mesmo, e na que vai moi, pero que moi sobrado. Sí, joder, ademais é un rapaz que, home, ten moitísimas cosas, pero é un xogador de banda, é un futbolista que tampouco nunca destacou. Habilidoso, rapidísimo e sobre todo con boa definición tamén, porque non é o clásico perfil de decir, no, tengo gol entre cella e cella, o que podemos decir dos 9, no, pero é que cando ten que convertirse nun, vai e clavache aí e quedaste con cara de parvo, é un xogadorazo e bueno, decir que evidentemente que se lle queda moi pequena, moi pequena a primeira futsal. Falábamos dese desenlace do grupo lucense, ollo tamén o do grupo 2, ese conformado por equipos de Santiago e da Costa. Moi tolo, o Club do Mar de Caión, Calo, Cacheiras, Arzúa, están aí todos loitando. Que aquí xa non é que haya un campeón, non, é que aquí ainda hai dúbidas de quen vai ser o campeón, de quen van entrar en playoffs, de si vai haber algunha sorpresa vindo desde detrás. A priori o Arzúa, pois tivemos a Vieito con ese viaxando con Vieito, que lle gustou moito a xente nese derbi de Teo. Así que, se ainda non o vistedes, está guai, está moi guai. Grupo interesantísimo, igual que ata aquí non temos máis nomes, pero sí que hai que mencionar o Marín. O Marín é unha selección. É un caso especial, porque de feito foi a nosa excepción un pouco, vamos a comentar aquí, de que non podemos irnos ao Marín, porque o do Marín facía o noso vídeo el solo. É que podes mencionar case a calquera do Marín que... Sí, la churre, pedazo mar... Javi Pazos, Ale Rey, que xogador esta finde nos últimos minutos marcou o gol definitivo. Está marcando unha de goles Ale Rey, que está se llevando, igual que a Brais Pedreira, que nunca foi un xogador de marcar unha cantidad de goles bestial, pero claro, chegas a primeira futsal e aí, pois mira, eres capaz de marcalos e falo e eres totalmente... Sí, ou vas... encadeas varios partidos así vendo porta e a confianza, bueno, pois evidentemente sube, que quizá ese tamén un punto de vista bastante diferencial respecto ao de terceira división, onde hai máis exixencia, onde tes que traballar moitísimo para facer un gol. É que claro, non pillamos ningún xogador de preferente, que xa hai un saltiño de cara a primeira futsal. Entón en primeira, pois, oye, basta topar tamén con defensas máis débiles, incluso. Depende do grupo, depende dos equipos, depende de moitas cousas. Hai de todo, non? Está claro que o talento que teñen pois excede o que hai na categoría. Algo están as categorías. Estou seguro de que nos quedaron nomes, Claro, e é moi importante que os poñades nos comentarios, por suposto, tamén, bueno, nos comentarios das nosas redes sociais, aquí en YouTube, aquí abaixo. Sí, abaixo. A mí interésame moito, porque estou mirando ahora eles, Porque a xente, claro, a xente saberá moito máis que a nós de a xente está nos campos, vai saber moitísimo máis. Claro. Incluso atopamos casos, nós tamén, pero non en todo. Atopamos casos de fora de Galicia. Xogadores galegos que están en sitios que nin esperaríades. Sí, pero eso é para outro vídeo. Eso é para outro vídeo, se o queredes, que tamén o podedes poñer en comentarios. Eu quero, de verdade, que poñan futbolistas que foron no seu día top, segunda B, terceira, tal, míticos do fútbol galego que estén xogando en categorías baixas. Porque faltan, estou seguro de que faltan. É que nos van faltar 1000. E se deixan un like, maravilloso. Un like, un comentario, un seguimento, unha suscripción, un botón do hype, unhas cositas así, un tatatín, tatatán. Hoxe estás moi sabroso, Eros. Estou estaleroso. Bueno, pois ata aquí o vídeo, non? Ata aquí o vídeo. Gran traballo, Estivo moi ben, xa encarando este final de tempada que vai traer moitas cousiñas. Veñen vídeos super chulos, así que é o mellor momento para suscribirse. Así que... E sobre todo, seguir falando do fútbol. Que máis? Nos gusta. Chao. Ata logo.